Para acabar esta ruta, ímonos a chegar ata o mural da Mary Poppins de Sar. Romero Donallo marca os límites do ensanche. É unha mostra de como se interviu na paisaxe. Non hai máis que ver as dúas beirarrúas desta avenida. É o maior expoñente da historia do barrio a medio camiño entre o rural e o urbano. Unha zona de fortes contrastes. No século XIX, os xornais informaban das verbenas que se organizaban aquí pola Virxe de Agosto e San Roque, na zona chamadas Campos de San José. Na actualidade, a rúa chama atención polos seus grafitis, o máis sonado o da Mary Poppins de Sar. Esta rúa marca o actual límite cabeciña parroquia de Conxo. Dende aquí, convidámosvos a atravesar este descampado ata chegar ao recén restaurado lavadoiro de Cornes. Dende aquí podemos imaginarnos como se sentían eses primeiros habitantes do ensanche según foron construindo máis e máis edificios. Aquí remata a ruta, agardamos a disfrutarades.